Feliz cumpleaños, Andrés. Que tal, Rosa? Como che vai? Vai indo. Pensei que xa non viñas. Gracias. Non hai de que. Calquera cosa que precises. Vin a Sara antes. Sí, veu pasar uns días. Xa facía que non nos visitaba. Gracias de novo. Déixate traballar. Papá, basta xa? Mas espera, Sariña. Que? Non queres vir? Non, xa sabes que a min iso do mar nunca me gustou. Iso xa dixe a tua nai. Ben, marcho xa. Papá, que tal está Rosa? Rosa está soa. Xa non é a que era. Xa, pero xa leva moito tempo así, non? Xa, pero a xente fala e... Dien que está perdendo a cabeza. Eu non sei. Que bo día, non? Andrés podía pasarse horas neste sitio. A verdade é que é un sitio precioso. Hai anos que o levou o mar. E xa non regresou. Vou casar, Rosa. Quedaches de pedra. Os pais non saben nada, eh? Como pasa o tempo. Non deixou que acompañara a despedilo. Non hai noite que non me acorde dele. A miña vida é como un barco nunha botella. A única forma que teño de sair é rompera. Ese día Andrés volvería. Sei, non? Sería como casar. Era só unha nena. Ojalá puidera verte.
Querido Andrés, ao final, o tempo puido comigo. Volverás, pero xa nada podería ser como antes. Agora eu irei co mar. Ali onde estea el, tamén estarei eu. Volverémonos ver, pero aínda non. Quizais haxa un lugar para min no outro lado do mar. Hai tempo que deixei de ler as túas cartas, pois quero recordarte como nos meus soños. Sempre serás o meu amor. ...8 de maio de 1998. Non chega o día de volvernos ver. Ás veces sinto que perdo a ilusión de regresar. Síntome vacío, Rosa. Isto non é fácil para min. O tempo e a mar separanme de ti e eu hai tempo que comecei unha nova vida con outra muller. Non vou regresar, Rosa. Sinto, non te mereces este inferno. 8 de xullo de 1999.